agradecidos pola vosa presencia nesta segunda sesión das xornadas poéticas que organizamos este ano por primeira vez na agrupación instructiva de Camoudo. Sodes vos que nos facedes posible que actividades deste tipo funcionen e vayan para diante. En ese sentido, un rogo, porque por motivos organizativos me interesa moito, pediuse a xente que iba a vir que avisara previamente para ter a disponibilidade do espacio. Non é grave, pero sí me gustaría que non este anotado, que ao final me dé os seus datos, porque desa forma no futuro podemos enviar información personalizada a cada un de vos. Nesta segunda sesión, pois, contamos ca presencia dunha persoa, eu diría, singular. Imos presentar un poemario e o vai a presentar personalmente o seu autor, Xosé Iglesias. Como xa se vos adiantou na información, é unha persona de un orixe moi vinculado ao mar, mariñeiro, patrón de pesca e, por ademais, armador. E, ademais, é unha persona que desenvolveu unha gran sensibilidade para plasmar a través da palabra, pero tamén a través da plástica, moitos dos seus sentimentos respecto de esa actividade no mar, pero tamén respecto de outras circunstancias que nos dá a vida. A poesía é unha ferramenta que outro día, cando fixemos a primeira sesión, moita xente síntese estrana diante da poesía. A poesía hai moita, pero desde logo é a mellor ferramenta para sacar de dentro de nós moitas cousas que temos e que necesitamos moitas veces comunicar. E a poesía non necesariamente ten que decir cousas, sencillamente transmite moito. E nese transmite moito, no libro que se vai presentar hoxe, eu creo que é inequívoco. Entonces, moi agradecidos, estamos encantados de poder contar contigo hoxe aquí. É un luxo que podamos terte hoxe con nós. Así que moitas gracias e aquí estés. Bueno, podería empezar así, unhas palabras que pon na estampa, na popa do meu barco. Somos mariñeiros, ninguén manda nos máis comento. E digo isto porque un mariñeiro galego de repente nun intre da súa vida colle un lápiz e un papel e se pon a escribir, non? Porque dentro da literatura sabedes que os mariñeiros, e sobre todo poesía, prácticamente non escribiu ninguén, ou cero, non sei, a largo de toda a literatura galega igual non sei se chegará a 1%, non? Eu son un seguidor da estela dese gran poeta do mar para min que é Manuel Antonio, polo punto que me gusta, por esa poesía de vanguarda tan impresionante que fixo, e por todo o que está a acontecer no mar. Eu pusime a escribir polo ano 2013 ou así, en serio, e no 2015 salí o meu primeiro poemario, depois no 2016 salí o meu segundo poemario, que é este. Moitas das imaxes que vedes aí son dunha carpintería de Ribeira, onde quixen facerlle unha homenaxe aos mestres carpinteiros de Ribeira, que realmente son os que construyen os nosos deuses para salir ao mar eses barcos, donde un tercio do libro fala da construcción dun barco mediante poemas, cas imaxes, pero hoxe vamos a falar do meu último poemario, Atlántico Norte, chamádeme Ismael, que é un dos 3 poemarios. Bueno, teño outro máis, de Faros, da Costa da Morte, pero destes 4 poemarios que fixe, este é o máis intimista de todos, non? É o que sinte un mariñeiro galego, americano, indio, africano, cando sale po mar, sin unha data de volta, como era no meu caso,
é o que sinte ao botar de menos a súa familia, a súa muller, os pais, fillos. Entón podese dicir que é un poemario de amor. Tamén é un poemario de baleas porque para min é o animal que máis me gusta, realmente é o animal que máis me gusta. Eu sempre estou mirando cara ao horizonte a ver se atopo ese cachalote, esa balea azul que se arrima ao meu barco. Desgraciadamente na Coruña, que é onde traballo eu no Golfo Ártaro, cando chegan a Prior, tiran directamente para Sisargas, é moi raro que unha balea cruce para dentro, non? Na Coruña, onde teño o meu barco de pesca, o primeiro billar, no que levo traballando 20 anos, pero antiguamente anduven en barcos da Coruña do Gran Sol. Eu era un mariñeiro da Costa da Morte, de Cee, de Ser, ao carón de Fisterra. Un día cheguei a Coruña, me deixou o autobús na parada, seguín camiñando ali por diante do Corte Inglés e de repente entrei nese muro da Coruña e quedei completamente alucinado. Todos eses barcos, esa segunda armada invencible, que era o nome que tiña a frota da Coruña ante os irlandeses cando vían vir os barcos galegos. Unha porque descubriron caladoiros diante nos seus fuciños, como que di nos seus fuciños, no caladoiros que estaban ali e que eles non pescaban, non? E outra polo impresionante, o ser galego, o ser mariñeiro, ese ser mitolóxico, por todos os mares, navegando, chegaban unhas botas que casi non se podían chamar botas, e de calquera maneira os patróns defendían os barcos e traían mareas para terra, non? Entonces, o que sentimos os mariñeiros ao salir de Porto é o que queda reflexado neste poemario. O das baleas é porque, como ben sabedes, vos, porque outro día estuve dando unha charla nun colexio e a rapazada é que non ten nin idea, a nosa cultura mariñeira vai un carallo. Fomos un pobo cazador de baleas, pero un pobo moi cazador de baleas. De feito, nos últimos anos hubo barcos, hubo xente de Greenpeace que incluso fundiu barcos galegos nos portos. E en Cee, no meu pobo, en Caneliñas, estaba a factoría máis grande de toda a Península Ibérica. Había 4 factorías, en Galiza había 3. E entonces eu lembro, cando empecé a andar ao mar, pois ese mar cheo de grasa, cheo de grasa de balea, porque tiraban casi todos os residuos ao mar. Un mar moi vizoso, porque ali estaba cheo de sardas, de sardiñas, de polvos, de marisco. Era increíble o peixe que había ali, pero claro, era un mar moi doloroso. É unha homenaxe tamén a todas esas baleas que matamos. O nome de Atlántico Norte, chamademe Ismael, igual non o sabedes, pero estas dúas palabras, chamademe Ismael, dentro da literatura universal, quizás sea as palabras que máis se conocen, non? Chamademe Ismael se coñece en Norteamérica, en Alemania. Por qué? Porque así empeza Moby Dick. É a primeira, ese gran libro de Herman Melville sobre cetáceos, empeza así, chamademe Ismael, non? E aquí, en este poemario, pois hai un Ismael que son eu, que vai a pescar con un patrón de pesca, José Amoedo Loira de Cela, ao lado de Bueu, en un caladoiro tremendo, aquí na Coruña. O normal é falar do Gran Sol. O Gran Sol, cando salíamos do porto da Coruña, metimos rumbo norte, noroeste, e o Gran Sol se chegaba nun día e medio. A parte sur do Gran Sol, o 49, empezábamos a traballar aí, pero que eu, por sorte ou por desgracia, saquei o meu título de capitán de pesca e, en vez de empezar a pescar en ese mar, empecé a pescar en outro mar, en un mar que lle chaman Rockall. Rockall é como se fose unha especie de illa marola no medio do Atlántico. A mí, cando me contaron, eu estaba estudiando o capitán de pesca en Vigo e non me creín. Como que no medio do Atlántico, pois sí, no medio do Atlántico, a 200 millas ao sur de Islandia, a 200 millas oeste de Escocia, hai unha pedra que se ergue 30 metros,
que é un caladoiro bestial, un caladoiro de rapes, bois, rodaballos, bacalaos, peixe pau, rayas, unha pasada. E en ese barco estuve traballando casi 4 anos de patrón de costa, nun barco grande destes, xa estamos falando dun barco congelador de casi 50 metros, ten o seu patrón de pesca, que é o jefe, ten o seu axudante, que é o patrón de costa, mecánicos, tal, 19 personas, non? Fun aprendendo, despois fun de pesca tamén, pero a miña ilusión era ter un barquiño de baixura non superior a 10 metros, que é o que teño ahora, e co que xa levo 20 anos, e estes últimos 10 anos padecendo todos estes problemas que temos, de cuotas, de non sei que, e o mar tamén que está cambiando porque xa non é tan productivo como era antes, pero bueno, non veño a darvos aquí unha charla de como está o mar, e máis como está o mar políticamente, senón a falarvos deste poemario de baleas e do amor, do que sentíamos nós os mariñeiros cando salíamos a pescar nese barco. Entonces, vamos a facer unha marea cortiña, entonces vamos a salir do Porto da Coruña e vamos a ler o primeiro poemario que se titula Arriando Estachas. Vale. Vou acompañar a miña lectura de músicas que me gustan para ler estes poemas. Por exemplo, esta misma. E ali na Porta da Coruña, nese caladoiro nese barco que se chamaba Troita, con 19 personas a bordo, arriando estachas, preparando todo, o radar que funcione, os sistemas de comunicación que funcionen. E ese momento de deixar a torre pola popa e ver que todo queda atrás, non? Todo queda atrás. E no meu caso, era un barco que levaba 190 toneladas de combustible, todo quedaba atrás pola popa, e non sabíamos cando iba a volver, porque se estaba calma o barco consumía menos, se había temporal o barco consumía máis, pero normalmente eran 80 días de marea, que eran bastantes, para estar ali 19 personas en ese sitio tan tremendo. De feito, vos metedes en internet Rockall e vos pon o cumio dun volcán en extinción, e no ano 99 o buque oceanográfico, ora non me acordo o nome, o buque oceanográfico inglés, registra a onda máis grande medida a bordo dun barco oceanográfico, 29 metros. E no tempo que estuve ali, a verdad é que tuve bastante sorte, porque aquelo era unha ruleta rusa, ali rompían os cristales das pontes dos barcos, pero continuamente, non? Fuise a pique o pesqueiro Hansa, un pesqueiro galego que tiña traxes de supervivencia, e que os tripulantes, algúns deles eran de Ribeira, apareceron días despois vivos, porque tiñan os traxes de supervivencia no medio do mar, morreron moitos, e xa vos digo, estuve ali cando sentei os cartos para o meu barco, abandonei todo, pero vou vos dicir que aquilo é un sitio moi fastidiado. Entonces, este primer poema di así, non? O momento de preparar todo para salir, arriando estachas. Os barcos teñen o telégrafo para dar as órdenes. Estamos falando de barcos dos anos 60, 70. Este xa non tiña, non? Pero sabedes que teñen un telégrafo. Avante, slow, ahead, atrás e aster, slow, half, full, ahead. Entonces, avante, pouco a pouco, avante, slow, ahead. Subimos as defensas a bordo, VHF na cana 16. Telefonía en 2182. Securité, securité, securité. All ships, this is Finisterre traffic, Finisterre traffic, Finisterre traffic. For weather information, channel 11. E 1000 millas a devorar o planetario, e 1000 millas lonxe o lonxe.
Rockall é unha estrela maldita caída a nos luz. Full ahead, o 345, rumbo de colisión na proa. O radar transmite os secos náufragos, a necesidade de voltar. E aquí, donde unha volta ao poema, está navegando hacia ese caladeiro, nos preguntamos os mariñeiros que estamos ali, para que serve o meu corazón no océano? O corazón das baleas pesa media tonelada. O meu cabe nunha man aberta e non podo co seu peso se me vou. Si trazo na carta a derrota ao lonxe. Ese planeta hostil que devora o ferro, que inhabilita a primavera, e ti sempre és primavera. Avante, 300 revolucións por minuto. Chega a noite, amor. Vixiaremos na cofa as estrelas. Días de retorno. Atento sempre na colisión a non quer. Bueno, aquí neste poema, como vedes, don moitos datos dese barco que tiña un Deutsch de 1045 cabalos, un motor alemán que debía de pesar 9 toneladas, tiña 8 pistóns que había que engrasarlle os balancines continuamente e que daba 360 voltas, que non tiña embrague, que cando dabas marcha atrás invertías o sentido de xiro do motor, e cando arrancabas facía e así sempre. Bueno, está navegando rumbo 345, e aquí vou meter unha música dos nosos irmáns irlandeses. Levamos navegando xa 2 días. Rockall está a 1000 millas, 5 días e medio da Coruña, e xa queda pola mura de estribor esa terra maravillosa Irlanda, non? Rumbo 345, exilio a terra do meu movimento de traslación, o pó das esquinas dos mobles, o abeiro da árbore, silencio, chío dos pasaros, a voz dos nenos, o arrecendo do forno do pan, exilio as ubres de cada un dos mamíferos, as follas caducas do outono, os veitos do amor, e penetra o sal líquido de todas as estacións. Izo no mastro, a bandeira azul e branca, todo o horizonte. E ora xa, bueno, dividín este poemario en varias partes. Estes poemas que vos lín agora titúlanse O tacto da rosa, ese primer contacto ca rosa dos ventos no barco. Este xa se chama, este poema que vos vou a ler agora, Camarote de Ismael, xa dentro dese camarote maldito, donde eu, por certo, me tenho unha foto do Titanic. Estaba como unha cama, tiña unha foto do Titanic ali. Afortunadamente, non a fundimos, non? E aquí vamos ler un poema de amor. E ademais, amor, botando de menos a esa muller que queres tanto. E aquí vamos meter unha música preciosa de un músico francés que vive nunha illa, na illa de Ushant, na Bretaña francesa. Jan Tiersen, todos coñecedes a Jan Tiersen, o que fixo a banda sonora da Amélie. Jan Tiersen lle fixo a banda sonora a un documental dun dos mellores navegantes do mundo, Eric Tabarly. Entonces, vos metedes en YouTube Jan Tiersen, Eric Tabarly, e vos sale unha banda sonora preciosísima que eu escrito no mar. Sou un poeta visual, compoño, se ves unha paisaxe, e son un poeta musical, compoño se escrito unha música, non? Entón, a minha música de Jan Tiersen me inspira moitísimo, é a banda sonora de moitísimos dos meus poemas. Esta música que de escutar ahora ten un título moi triste, titúlase Punto de Morte. Este home, Eric Tabarly, cando tiña 18 anos, xa era un xenio. O pai comproulle un barco, chamábase o barco Penduic, un veleiro clásico, e el con ese barco fixo maravillas destas navegacións, destas regatas transoceánicas. Despois fixo diseños de distintos barcos, pero ao final da súa vida el seguía posuindo o primeiro barco, o Penduic. En unha navegación, xa estaba xubilado, xa se retirada destas competicións internacionais, saliu navegando de Francia hacia Irlanda, e iba dormindo, o chamaron para facer unha maniobra, e a propia botavara
é o pau que suxeita a vela pola parte inferior. A propia botavara doulle un golpe, tirou no mar e matou. Entonces, imaginando este gran home, este gran navegante en solitario, con esa roda do timón, mirando o horizonte, pensando na súa parella, nos seus fillos, ou eses patronos de pesca como nós, nesas pontes que tanto botamos de menos as nosas parellas e os nosos fillos, escribín este poema. E a canción que ides escutar, xa vos digo, é deste home de Yates. É a hora de decirte que te quero. Síntome, ás veces cadáver, esqueleto sin auxilio, presa ferida na matanza. Agarro forte a roda do timón, epicentro frágil, vocalizo o teu nome. Que Deus, Mesiria da terra, quen roubou a miña danza da choiva, os sucos onde fertilizar o alimento. 4 baleas encadeanme cada extremidade neste acto solemne. Eu, o vento, si nas miñas mans hai pel, si no meu pulmón non hai galada, si ollo a curvatura da terra, e illado nesta derrota vocalizo o teu nome. Ora, un poema de baleas, unha historia extraordinaria que non sei se moitos de vos coñecíades, pero a verdade é que vale a pena falar dela, por eso a teño neste libro, non? Esta historia eu a coñecín a través das redes sociais. Resulta que no ano 1979 científicos que andan polo mar escuitando os distintos sons de cetáceos e saben identificar cales son as baleas azuis, cales son os cachalotes, bueno, pues resulta que se atopan con unha frecuencia totalmente descoñecida. Empezan a flipar, pero que pasa? Bueno, pues resulta que no océano hai unha balea que emiten unha frecuencia distinta ao resto. É unha balea super famosa, chamanlle a balea 52 Hz. Todas as baleas emiten unha frecuencia entre 20 e 30 Hz. Esta emiten unha frecuencia moitísimo máis alta, entón é unha balea solitaria, sempre está sola, sempre anda chamando por as outras baleas e as outras baleas parece que escapan dela, porque sempre que se atopan con ela está sola, non? Isto é triste. E bueno, é unha balea un pouco mítica, porque, sabes, de encontrades nas redes sociais, bueno, en internet, por exemplo, en YouTube, e da balea 52 Hz, e que hai moitísimas historias, non? E moitos poetas que lle escriben, e bueno. Entón, eu aquí o que fixen foi pois misturar esa soledade que sentíamos os mariñeiros ali. Sobre todo, eu vos estou falando de fai 20 anos, que, como quen di, está aí atrás, non? Pero que de fai 20 anos, agora, nos barcos de pesca galegos, xa se anda de outra maneira, digamos, máis modernista. Xa hai WhatsApp, xa os mariñeiros poden falar a diario ca familia, poden enviarle un vídeo. Daquela non, daquela tiñamos un teléfono que costaba ao minuto $2,5 e falábamos unha vez a semana. A min, como non me chegaba, pois tiña que falar a través da costera, tiña que facer unha tarxeta con telefónica, tiña que darlle un código e tal, así esa chamada iba a cargo miña. Pero claro, a través da costera é unha conversación que unha das cousas que facían os patrões de pesca cando se aburrían era escutar a costera, entón escutaba as conversacións de todo o mundo. Hola, que tal están? Que tal os fillos? Vale, entonces atoparme en esa soedade con esa balea, aquí falo desa rosa dos ventos que, como ben sabedes, nos barcos de pesca sabe certa eslora,
van dentro dunha caixa magistral con eixo cardan aí para que este sempre en posición horizontal, que por certo, cando estaba nos caladoiros de Rocal, me acordo eu que na carta mariña, igual que en Fisterra tamén o pon, na carta mariña de Fisterra pon que hai problemas ca declinación magnética, cas forzas magnéticas. Eu me acordo que tiñamos dos pilotos automáticos e un iba acoplado á magistral e non iba ao barco. Debe haber temporadas que hai ali cousas raras. E bueno, poema di así: coido de todo o corpo da rosa, que importa o coiro das mans, a frágil madeira, os nosos osos. Aquí sabemos que non existe Deus. Fico de xeonllos no chan, rezo polo que sinto este sangue sin coagular, a memoria incombustible, un adianto dos teus ollos. Baixo os meus pés hai unha balea solitaria. Toca co fuciño na obra viva. Quen habita o mundo? Quen habita o mundo? Un motor diésel Deutz de 1000 cabalos é o muro, é o silencio, o fin da conversa. Eu deseonllos, o cetáceo rozando a quilla, ela veu a por min. As espiñas no seu habitáculo cardan, apreisanme todo o corpo. Agora vamos ler, por exemplo, un par de poemas de temporais. Outra das partes do poemario é o Atlántico Norte, que é o Atlántico Norte, ese mar bestial, non sempre, non? Pero casi sempre, ese mar bestial que está, que sobre todo esa zona do Bonensol, chea de cadáveres de mariñeiros galegos. Un poema, vamos ver, por exemplo, este, vamos falar un poquinho. En ese barco, no Troita, había veces que íbamos descargar Irlanda. En Irlanda hai un porto na parte noroeste que se chama Kirex, un porto espectacular, un porto pequeniño, así como un pouco igual como Redes, ou un poquinho máis pequeno, pero o porto cunha capacidade de descarga tremenda, con un porto extensísimo, e aí van a descargar barcos que pescaban nese caladoiro en Rocal, que eran barcos rusos, barcos noruegos, barcos franceses. Entonces había unha actividade pesqueira tremenda, non? Entonces nos íbamos ali a Cliveis moitas veces a descargar, moitas veces a reparar, porque eu neses 4 anos tuve que unha vez reventou un pistón e nos tuveron que levar de remolque, outra vez rompiu a caña do timón e tamén nos tuveron que levar de remolque, ou tamén pola desgracia de algún tripulante que lle morría un familiar, non? Chaman por teléfono, oye, mira, morriu a tua nai. Bueno, a min afortunadamente non me pasou, non? Tamén me pasou de un tripulante portugués que lle morriu un fillo, e o tío non quiso, dixo, bueno, non foi falta que me leve esta terra. Imaginade que situación, non? Situacións tremendas. Para min aquelo era as ansias que tiña eu de xuntar cartos para comprar o meu barco, pero aquela vida era unha vida insoportable, sobre todo indo de mariñeiro. Desde 7 horas de traballo, 7 horas de descanso. De 7 horas de traballo, digos que era realmente bestial, non? Chegábamos a aquel porto, a Clivex, víamos eses barcos noruegos con esas antenas redondas, porque eles xa tiñan daquela internet, xa tiñan esas modernías. Os galegos non, os galegos que seguíamos falando por telefonía, por eses teléfonos tan caros. Pero o problema era que, claro, había temporal, e eses barcos tan grandes quedaban ali, e nós como suicidas, mira, aí van eses galeguiños po mar, e íbamos, non? Así pasaban as cousas que pasaban, non? Entón, este poema titúlase Clivex, e volvo a meter esta música irlandesa, preciosa. En ese porto era increíble, baixábase, en cada bar había unha loira destas cantando en gaélico, como canta esta muller, co seu violinista aí, fantástico, non? Clivex, imos rumbo del este. Abatemos o ritmo do calendario en contra da marea. En cada cofa ollamos os cantís a descubrir. Non berramos terra, todos levamos dentro cofas con portulanos propios. O alleo non cura a necesidade. En Clivex recíbenos como suicidas. Hai temporal,
Pero non para nós, din. No correo deixamos caer as cartas semináufragas. Elas se chegarán ao destino. Pero de la hostia, non? E vamos a escutar unha música que para min é a música máis aceitada para vivir esta situación. Hai moitos grupos moitos grupos musicales galegos que algunha das súas cancións se titulan Gran Sol. Eu non coincido para nada con eles que esa música identifique este mar, non? Bueno, isto é tamén sonora dunha película, son os cantos ortodoxos romanos. 930 milibares rodéanos as bestas. Un minotauro érguese de pé na proa, amosa fíos de sangue no maxilar. Lobos de cor azul devoran unha balea. Espectros camuflados petan na porta. O chan remata en punta de coitelos. Os coitelos están nas mans do vento. Berran os cordeiros degolados. Sangue coagulada brilla no averno. Mazos de ferro golpean na médula. Carne 16 en silencio. Aquí vou parar un momento, tiña que explicar isto. Nos no barco temos distintas medidas de seguridade, e para falar con outros barcos temos uns equipos, digamos que os máis próximos son de VHF. Entonces os VHF están prontos e cendes, todos están no canal 16, teñen canales de traballo, o canal 16 ou o canal de socorro, canal 16, non? Cando pasa algo, hai que meter no canal 16, pero cando empecé o recital tamén falei da frecuencia 2182, claro, xa en telefonía, que para falar xa a outras distancias, 500, 600 millas, xa son outras frecuencias, entonces en telefonía 2182, entonces por eso falo do canal 16, non? O canal 16, afortunadamente, este poema vai acabar ben, despois de tanto temporal, e nunca pasou nada. Canle 16, en silencio. Pasan o carón as vísceras, os lobos roen o oso do cetáceo, e míranos de fronte, míranos. Cruzan nas amuras os escravos, adoran o seu líder de pel fedorenta. O látigo da noite colapsou o día, o castigo é mirar o infinito, a coartada é manter a flotación. Canle 16, en silencio. 940 milibares, 960 milibares, 990 milibares. Vemos no ceo a polar. Ora, unha descripción tamén de temporais. Vamos meter, por exemplo, pois esta música tamén de antes, Atlántico Norte se titula, unha música preciosa. Ollo cara a proa, recoñezo no horizonte a curvatura hostil, a danza das mil galañas, o berce dos cadáveres húmidos. Ímonos achegando ao caladoiro, caladoiro verse, caladoiro de bodegas famentas, caladoiro de cruces achantadas de norte a sur, de leste a oeste. Finisterre sol onde faz netaresí, norte de 5 a 6 rolando a noroeste de 7. E rosen os cabalos na máquina, beben do alimento das soedades, sobre a liña do rumbo a constancia. A estrategia é manter o equilibrio, dende aquí ao limbo superior do tempo, ese tempo que fira as ausencias. Un cruceiro de pedra sempre é a primeira imaxe a despertar. Que camiño escollerose, que frías son as abas do catre, meu amor. E que preto estamos da palabra naufraxio, vocabulario mesmo dos acróbatas suicidas. Corda ancorada ao mismo vento, sentimos a soedade abordarnos, compañeira absoluta dos reloxos. Os movimentos abisais illannos, como corroe a intimidade dos órganos. Difícil ollar a liña do horizonte tan ao lonxe, e tan preto sempre o naufraxio. A constancia da respiración, o fluxo nas arterias do sangue, os fráxiles mamparos de ferro,
e a beira inequívoca da Gadaña. E ora, xa para rematar, vou poner 3 poemas cortos, e xa en esta última parte que se chama Rumbo Inverso. Este poema, non sei se... Bueno, aquí me imagino que habrá moita xente que sea un amante da poesía, e seguramente que lles gustará a moitos como a mí me gusta Manuel Antonio, porque este poema está moi influenciado por Manuel Antonio, porque eu realmente é o meu poeta de referencia, e quixen expresamente en este poema recurrir a él, non? E vos ides a dar conta cando escoitedes. O poema di así: esto xa vindo de volta para a terra. Afortunadamente xa famos todos esos temporais, sellamos como sempre a bodega de rapes e damos avante para a terra. Confío na inercia da memoria, velocidade que amortece este éxodo. Marchamos, sí, e sabemos que as árbores non medran no sal, non haberá paisaxes con follas caídas que trae o outono senón máis vento, unha espiral constante de curvatura sen ninguén. A memoria testifica o regreso, avanza neses puntos geográficos que só entendemos nós. Nós, metade homes, metade suicidas. Que o noso sangue non é azul, que pelexamos para amar eternamente. Aquí, sós, a escasos ínteres dun abismo perpetuo e sen memoria, vimos, coa inercia imparable de regreso na proa. E ora este que se titula Ela, adicado as nosas nais, as grandes sufridoras. Non me imagino o meu fillo ahora que ten 19 anos no Gran Sol e unha casa, andando mar pero é unha casa, non? E mirando ese mapa das isóbaras, con esas isóbaras tan xuntiñas, así tan xuntiñas, tantos temporais, non? Ela, miña nai, ergue a vista até alcanzar o horizonte, esa liña azul que anuncia todo o desenlace posible. Viste o traxe diario da rutina e se respira sin escafandro. Ás veces pon o traxe de inmersión, as botas de chumbo, os fráxiles tubos umbilicais e mergúllase. Ela camiña no abismo de dous mundos, berra no antigo idioma das baleas e a súa voz frágil irrumpe no Atlántico. Inmóvil espera a chegada dos cantos leviatáns. Miña nai cree en Deus, sería capaz de vestir de negro toda a vida, de cortar todas as rosas para vestir cada leitos, mudar o seu sorriso por todas as vaguas do mundo. Eu non creo en ningún Deus. Si creo no idioma intelixible das baleas e vocalizo un mar aberto. Segue a bombear sangue o meu corazón. E as baleas afúndense, entoan o canto, e miña nai recibe no escafandro a miña mensaxe. E ora xa para rematar o último poema, un poema de baleas tamén, que camiñan aí por esas siniestras selvas solitarias. Hai unha droga que se chama ayahuasca, unha droga que el probou, que parece que ser que faz uns viaxes a través do tempo. El contou que probando que son drogas ancestrais, non ten nada que ver cas drogas estas comerciais, non? Que tomando esa droga que chegou a ver o día do seu nacemento, non? Entonces el vai sempre todos os anos ali cun chamán destes, fai as súas cousas por ali. Este primeiro CD, vos lo aconsello, é precioso, con eses sons da selva. E ten esta canción dedicada ás baleas, non ides escutar o canto de baleas. Este poema é un naufraxio máis ben psicolóxico. E, bueno, antes de nada, ao principio non me dixen, agradecerlle